Moi bo día a todas e a todos. Vamos a dar comenzo a esta sesión extraordinaria prevista para hoxe ás 10 da mañán, onde hai un único punto da orde do día que é a toma de posesión de don Ricardo Martínez Chantada como deputado provincial. Ten a palabra o secretario don Carlos Cuadra. Ya se recibió de la Junta Electoral Central a credencial de diputado provincial a favor de Ricardo Martínez Chantada y toda vez que presentó nesta Secretaría Xeral a declaración de bens patrimoniais, declaración de causas de posible incompatibilidade, así como a liquidación do imposto sobre a renda, non hai, pois, obstáculo legal para a súa toma de posesión. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de deputado provincial con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Bueno, querido Ricardo, benvido á Deputación, na túa primeiro día, o primeiro encontro como deputado, unha cuestión que estaba prevista para mediados de ano, pero que o feito de que a exdeputada Isabel Couselo fora chamada para outros quehaceres, pois provocou anticiparse. Eu che quero desexar a maiores das sortes, os acertos todos habidos e por haber, porque os teus acertos van a ser os de toda unha provincia, e moi orgulloso de que formes parte deste fantástico equipo de goberno que xa outras administracións quixeran ter, e logo esa perspectiva que tes desde o punto de vista profesional como alcalde, con experiencia contrastada, e que nos vai a seguir permitindo, afondando nese municipalismo que caracteriza a esta Diputación. Así que vayan os meus parabéns en nome de todos os compañeiros e xa a empezar a traballar desde o minuto 1, é dicir, en 20 minutos xunta de goberno. Vou a cederlle a palabra aos restantes voceiros. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias. Ahora sí, bueno, grazas, presidente. Bueno, pois darlle a benvida, como non podía ser de outro xeito, por parte do Grupo Provincial Socialista a esta casa, a esta nosa casa, que non é solamente nosa, sino é de todas as pontevedresas e pontevedreses. Xa traballamos xuntos e xuntas, bueno, tamén na anterior etapa da Deputación, sabemos da súa capacidade como alcalde e como xestor, e estamos pois seguros que trasladará toda esa experiencia que ao longo dos anos ten recollida nesa labor súa como alcalde para facer o millor pola nosa provincia. Así que pola nosa parte nada máis, benvido e moita sorte no seu novo cargo. Ten a palabra o voceiro do Bloque. Ten a palabra o voceiro don César Mosquera, do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor presidente. A verdade é que estou contento porque é un síntoma de normalidade que o relevo, en este caso, se produza sin que os, en este caso, diputadas saíntes se dé a fuga, non? Porque, como dixen outras veces, neste mandato, as dúas persoas que renunciaron, que foron a vicepresidenta, non? Marta e Carlos, hubo un terceiro, e Carlos Fon, pois, non viñeron despedirse, cousa que a min, pois, xa teño notado que non me gusta especialmente, non? Eso creo que é un síntoma de normalidade que haxa unha sucesión, digamos, con boas formas e co detalle de virse a despedir.
E unha segunda observación, señor presidente, non ten abuela, non? Digo, creo que todo o mundo sabe que cando alguén se bota unhas loubanzas a si mesmo exageradas, pois dixe que este non ten aboa, non? Para que lle diga, digo por eso que aproveita a ocasión para dicir que ten o mellor goberno do mundo e que usted é o mellor presidente do mundo, se supón. Bueno, digo porque... O de presidente non o dixen, o mellor do No, mundo. xa sei que non o dixo, pero parece que creo que en todo caso, vayamos ao importante que é, non, que toma posesión un novo diputado. E as diputacións son un ente moi extraño, no que se poden facer maravillas e se poden tamén facer desastres e o fío entre unha cousa máis outra a veces non é nada fácil de distinguir. Non é nada fácil de distinguir que ten unhas características que xa irá descubrindo vostede a medida que vaya actuando e pola nosa parte pois desexarlle que o faga o mellor posible, que caia de pé, que as responsabilidades que lle asignen pois as de satisfeitos, de cumprido o mellor posible, porque sería bo para todos. Aquí na Deputación, unha das extrañezas é que non somos elexidos, co cual se pode traballar con bastante máis tranquilidade que coa presión de todos os días do veciño que quere que despois o día seguinte ou dentro de 3 anos ou 2 vai a votar e, polo tanto, a ver como toureo tal. Iso aquí non sucede, coa da outras condicións diferentes que xa digo que se poden utilizar para o bo ou para o non tan bo. Estou convencido de que a súa intención será utilizalas para o bo e agardo que así o logre porque sería bo para todos os concellos da provincia e sería bo para todos os veciños e veciñas da provincia. Nada máis, desexarlle que lle vaya moi ben aquí e pola nosa parte pois a disposición para criticar o que non nos guste e tamén para colaborar ou para aportar o que poidamos aportar. Ben, moitas grazas. Damos por finalizado entón este pleno extraordinario. Moitas grazas, bo día.